Como se chamaba o couso este? Da. Ola, chuxes, por petición popular vou facer parte 2 mirando TikToks e así, a.k.a. 70 persoas que lle deron like a este comentario. Así que espero como mínimo ter 70 visualizacións no vídeo este. No anterior vídeo, un tipo comentoume "Che parece mal todo, non sei que". A ver, obviamente non vou comentar as cousas que me parecen maravillosas e fantásticas. Aquí veño a comentar a miseria. O curs TikTok, o TikTok maldito destes. Mais, hoxe fixen un esforzo de coller cousas que non me pareceran así tan trash todas, tan trash, e ser un pouco máis así didáctico e educativo. Por qué? Porque cedo así a presión social e así. Así que vamos mirar cosa, vale? Vamos mirar cosa. Vou mirar cosa. Guau, as novas xuventudes. Bueno, para empezar, que este rapaz é andalú. Para empezar isto, mira, hasta a Andalucía chega o segreguismo, a segregación así dos gallegueiros, e así. Ti ves este rapaz, ti ves que rapaz desta idade estén así politizados. Vos podedes creer que habrá rapaces tan sesgados con tan pouca idade, así, falándolle de política e así, e interesándose pola política e así. Ti ves xeito, e non só en plan pola política, en plan persoal e así, de que obviamente ir ao supermercado e quedar para foder é política, pero en plan polas institucións así políticas e así. A mí pareceme isto un apocalipsis. Os rapaces hoxe en día non teñen nin educación, nin teñen nada, en vez de... Home, pero non, anda a poñer aí aos podomitas e así, pero este xeito. Así es, chicos, soy gallega, Galicia calidade, almeja hasta la marinera, licor, da igual cual, los de la morriña, pousa, Gadis nos representa y acento 100% perfecto. Ole tú, guapa, ole tú, goder. Needless to say, non fai falta dicir que este TikTok é unha maravilla, Almegas a la marina. É que eu moitas veces fantaseo con facer produtos como estes, pero en plan corre tranca. Pero claro, despois, en plan, vexo estas cousas e digo, é que life imitates art. É que non se me ocurriría nin un millón de anos unha cousa tan icónica. Ou seja, que poder representar tan ben todos os estereotipos en plan como ruralistas, en plan gastronomía, porque claro, o que destacamos así de Calla é las almeguitas, el licor, la morriña, el posa, guadis, é ser perfecto, é así, claro que sí, acento 100% perfecto, é así. Bueno, a ver, está ben, polo menos que non se vergoñe así de ter así acento gallego, é así, porque dame bastante máis grima a xente que obviamente ten acento gallego, pero intenta como ter así acento en plan como neutral, así madrileño, whatever, ou así. Unha vez estaba escutando un podcast e unha tipa para decir hate it, decía Galego nivel pro. A ver se entendes o que di este señor. Elas dixen, al fin, venga, yo son, salín por aí para lá, bueno, a presión va a sacar. Eu tamén, ao momento, mirei que era agua e tal, dixo, non pasa nada, non afogo a nadie. Como? Non entendiches? Pero eso está clarísimo. Elas dixen, al fin, venga, yo son, salín por aí para lá, bueno, a presión va a sacar. Eu tamén, ao momento, mirei que era agua e tal, dixo, non pasa nada, non afogo a nadie. É que vos tamén non entendedes nada. A ver, bueno, temos que falar, falando do TikTok en gallego, temos que falar do digo cho eu, é así. Que mellorou así sustancialmente desde cando decían non digades isto, decide isto, tal, porque claro, o didactismo é así un pouco pillado por pinzas, é así. Pero pareceme que agora que en TikTok sí que están facendo así un traballo así bastante bonito e así, sempre teño así un pouco de tirria a poñer así cousas de señores maiores e así, porque obviamente estamos sobreexpostos a cousas de señores maiores en gallego e tal, pero este pareceu así bonito e anecdótico e así, e decía así, atendede aquí. Voy a comentar sobre este comentario. No tengo acento porque casi no hablo gallego, solo con algunas personas, sobre todo la gente mayor, mis tías, mis primos y así. No hablo gallego en casa porque mi madre es mexicana y no lo entiende, y mi abuelo, tanto de lo mismo, es mexicano.
Y pues como que no hablo gallego. Para algunas cosas sí, pero para otras no. Y estudio estética, no es en plan de decir, pásame pintalabios, hostia. No, porque no estoy en la ESO y no doy gallego como antes y cosas así. Pero bueno, que no pasa nada, que para llegar visitas no me hace falta en las visitas. O sea, tengo 46.000 seguidores. ¿Qué quieres? No vivo de ellos tampoco. Vivo de puta madre y no necesito nada. Ata lo guiño, así mejor. Dios, encántame o ricochineo do final, en plan de ata lo guiño, tal. Huevas. A ver, bueno, vamos por partes, sí. Bueno, xa non me acordo de todo. Bueno, comentando obviamente o da diglosia, en plan el gallego para hablar con os señores maiores, claro, a ver. Bueno, eso xa non hai moito que comentar, é así. Despois, o de estudio estética, porque me hace falta en gallego, é sempre, en plan, imagino que en Portugal, nos centros de estética, a xente fala español, porque obviamente o portugués non é así adecuado para un centro de estética, obviamente. E din así, carallo, non sei o que, pasamos pues... Ou na España rural, ou no México rural, ou na Colombia rural, onde va a centros estéticas así no rural, en zonas que falen español, non ninguna lingua nativa deses territorios, supoño que non tampouco dirán non canto, e o de non falar na casa porque súa nai e súa avó son mexicanos, e así. Bueno, non sei a historia persoal desta nena, coñece moita xente foránea que vive aquí que non solamente entende gallego, que aprende gallego pois nun período de 6 meses, como moito, e aprende a falalo perfectamente. Levas aquí, non sei, 15 anos, e nin sequera és capaz de entender unha lingua que ten como un 80% de inteligibilidade, un 80 máis, un 80%. Bueno, que ese tamén o teño experimentado fora, Eu cando vivía en Alemanha, conocí a xente que levaba ali vivindo 3 anos ou así, e non falaba nin papa de alemán, porque decía, hi, everyone speaks English here, everyone speaks English. Papa, sí, pero vives en Alemanha, tens que puto aprender alemán, que me estás contando? E moito obrigado a xente que me mandou estas pesas, e así que a maioría delas nas atopei eu, mandaron máis así xente que puxen así por redes sociais e mandaron máis. Así que moito obrigado a xente que me mandou estas maravillosas pesas. Hoy, como me voy al río, dije, ¿por qué no grabo algo típico de los gallegos por ahí? Entonces, allá vamos. Tengo que decir que los gallegos siempre guardamos cosas así, al vacío, y tenemos muchísima carne, en plan, sin exagerar. Esto, alguna fruta, pero carne siempre hay, siempre, sobre todo de la matanza. Veganos gallegos a Los gallegos también gritamos mucho, entonces si pasas por ahí y alguien te grita o te pita o cualquier cosa, pues típico. Este es mi mejor amigo de Madrid. ¿Cómo describirías a los gallegos? Diferentes. Ojo, cuidado, Los gallegos no tenemos vergüenza ninguna. ¡Moza! ¿Ves? Venga. Y estos somos nosotros en el río con las truchas. Las truchas. Bueno, a ver, eu sempre son moito de buscarlle así a reviravolta a todo, pero o de como son os gallegos diferentes, ou seja, fala como dun estándar así, dun estándar humano, dun estándar cultural que é ser normal. Sí, despois están así como as cousas en plan... Entonces, a ver, obviamente non iba a decir en plan que son raros ou cousas así, montés ou cousas desas, pero diferentes. Obviamente, esta vez responde a constructos sociais así máis grandes, pero outras veces, pues no, solo dixo así porque se leu e así. Pero bueno, a mí sempre me gusta así quitar así un pouco de fío. Mira, yo le tengo una pregunta a españoles. Dale. Esa pregunta es, ¿cómo ustedes cantan el reto? Pues con mucho orgullo, no sé. Y entiendo que esto puede aplicar a otras personas con otros acentos de otros países hispanohablantes también, pero vamos a ponerle a las letras de Bad Bunny de ejemplo. No, yo te canto. Ustedes cantan se hace la difícil, se hace la difícil, pero se va. O vamos a buscar otra. Se pasa pichando, pero no va a pichar. Ya son las 10 y se empezó a quillar. Eu solo canto muñeiras, son galega, non sei nada máis, ata logo. ¡Hombre, claro que sí! ¡Hasta luego, claro que sí! Yo solo muñera, yo soy de Puerto Rico, solo canto reggaetón. ¡Ole! ¡Ué! Palabras que solo sabemos los gallegos. Bueno, palabras que solo sabemos los gallegos, a.k.a. palabras que solo sabe a xente que fala dito idioma. Pero bueno, vamos a ver. Estarán rarísimas, pero os las explico.
Unha aperta es un abrazo. Un agarimo es como un cariño. Feitiño es como una persona cookie, ni muy guapa ni muy fea. Ledicia es alegría. Quérote es te quiero. Rabudo es una persona malhumorada. Ruliña se utiliza como mi niña, miña ruliña. Toxo es el tojo, pero lo utilizamos también para decir un toxo, tiene mal genio. Trapallada, algo que está mal hecho. Sentidiño, hacer las cosas Sentidito. Con inteligencia, o sea, con cuidado. Parvo, se utiliza muchísimo. Un parvo, es un tonto. Morriña, que Morrita. echas de menos el sitio Homesick donde en vives, inglés. o sea, tu hogar y tal. Chosco, que está medio ciego o bizco. Can. Cántame es ese un día en perro. español. Cadeira, es una silla. Y por último, bico, es... A ver, sempre nunca me deixa sorprender así estas cousas porque como en plan, a ver, son palabras en gallego, obviamente xente que non sabe falar gallego non os vai entender, pero como en plan, que se vives en Galicia, claro, isto debe verse un pouco en plan así por extensión, o de como facer así, eso, o discurso do dialecto así gallego tal e así, porque claro, obviamente son en plan palabras que usamos así na nosa vida antidialectal así de español en gallego e tal, e a maioría desas palabras creo que nunca lle escoitei empregar a ninguén falando español e así, pero bueno. No, e aparte que, joder, Morriña ten traducción en todos os putos idiomas. Que me estás contando de morrita non sei que non sei cuánto? Pero bueno, whatever. Again, todas palabras en gallego, obviamente nada vas entender se non sabes gallego. Va. Abuela, ¿qué haces? Vamos para casa que hace mucho frío. Mira, nena, fago que me sale da cona, vale? O sea que, xa sabes. Obviamente, a señora maior sempre así unhas maleducadas, unhas mal faladas e así. Dios mío, que día señora maior, tal, non sei que, Dios mío, cosa fea. Bueno, whatever. Como podedes ver, e como xa sabíades, as Tanxus cantar mo ben e así, e están subindo así moitos vídeos a TikTok e así que son moi bonitos, e así, hai moitos que teñen moitas reproduccións e así, porque claro, cantar mo ben e así, canta cosa bonita, e juta, e así, ves, este é el TikTok gallegueiro bien, gallego bien, non como aos outros, e así, que os outros mo feo, pero este é ser o TikTok gallego bien. Es que los gallegos nunca decís ni sí ni no. Home, depende. Nosas cousas entendémolas claramente. Non sei vos, un ti verás, fai o que queiras, como vexas, alá ti, xa ti vas vendo, son sinales inequívocas de que respetamos as decisións alleas. Xente de paz. Pois mira, a ver, non sei cal era así como a intención última desta cousa, pero esta non me parece tan mal, porque, a ver, quitando así a enxebrada así de que hai en gallego tenemos muchas formas de decir cousa random, pareceme un formato así para recoller pois esa variedade en plan lingüística así nun xeito bastante ameno, e así non me parece así bastante que está bastante... A ver, que podes coller por as dúas maneiras, por unha en plan enxebrismo chungo non sei que, por outra de forma didáctica, pero bueno, non está tan mal, non está tan mal. Iuqua nervuda! Paguen ollos piscos! Mari carafunchos! Xuntas formamos o Exército Escarlata! Mira, a pobre Esther non lle pagan bastante, por todo o que lle fan facer, pero bueno, a ver, está moi ben, a mí justa, bueno, de feito, este coño non é o mandaron, non me acorda. Algúns de vós alucinades un pouco co uso que facemos en galego da palabra país. Moita tranquilidade. Cando en galego nos referimos a Galicia como país, non ten por que ter unha connotación política. Para que o vexas claro, se alguén vai á tenda para comprar pan, queixo ou viño do país, non está pensando en proclamar unha república independente. É máis, o termo é tan amplo e tan común que país ata pode referirse a unha comarca ou a unha rexión. Non ten por que ser un termo político, así que non ten por que politizarse tampouco. Digo cho eu. Isto cando vin flipei un pouco con que pasara o corte do contido así da TVG. Que está en TikTok, e así, supoño que moita xente da que traballa na TVG ni siquiera saberá o que é TikTok.
Pero, en plan, pareceume así flipante que pasara, en plan, o filtro este contido, así. Porque, claro, pero obviamente fala en plan de eso, de que ten así, dun dos significados que pode ter en plan do país e tal. En que obviamente tamén pode, pois iso, en plan, como nación e tal, sen ter moi en conta a concepción contemporánea de Estado ou do que queiras, ou así, en plan, como país, como un grupo de xente que comparte unha cultura, un idioma, o que queiras, whatever, e así. Pero pareceme así un approach así bastante bonito, bastante bo, bastante ben explicado, sen armar así moito Cristo, porque claro, a xente gusta andar así moito a armar Cristo así en redes sociais, é así. E creo que se vai estando, é así, creo que vai estando, é así. Bueno, creo que este foi un pouco máis breve, así, máis levadeiro, máis... Intentei que fora un pouco máis didáctico e así que a última vez, espero que vos juntar así TikTok e así, creo que este vai ser o último vídeo do ano. Creo que me vai dar tempo subirlo antes de novo ano, é así. Moitos bicos, é así, pasamos ben, poñer vacuna de coronavirus, é así, que non morrer tanta xente poñendo vacuna como de coronavirus en sí. Moitos biquiños, é así. Feliz ano, é así. Estou preparando así unha serie de cousas, é así, sobre colonialismo lingüístico, é así, con moita xente de moitos sitios lonxe, falando das súas experiencias de colonialismo lingüístico, pois eso, en moitos sitios, en moitos países, é así. Espero poder ter así xa algún feito dentro de pouco. Moitos bicos así, muaquis, abu, chao, muah, muah, adiós mío, abu, adiós mío, feliciano destes, feliz ano novo, web. Levo todo o vídeo mascando o chicle, pero son puto subnormal, chao.